Moraña e Valga continúan unidas na creación de novas accións formativas pro fomento de empregabilidade. Os dous concellos inauguraron esta mañá un novo obradoiro de emprego financiado pola Xunta con módulos de forestal e carpintería. Dous módulos moi demandados nos dous concellos, tanto en Moraña como en Valga. Acadou unha puntuación moi boa dentro do baremo da convocatoria dos obradoiros de emprego e por eso estamos aquí iniciando o obradoiro. A acción formativa vaise desenvolver ao longo dos vindeiros 9 meses. En cada un dos módulos participan 10 persoas co obxectivo de conseguir un posto de traballo en sectores cunha demanda crecente. Son 20 persoas, das cales 10 pertenecen ao Concello de Valga e 10 ao Concello de Moraña, e é unha oportunidade moi importante para toda esta xente que se vai a formar nunhas profesións que, bueno, ahora mesmo pues, tamén hai demanda de profesionales. É verdad que ahora mesmo hai escasez de profesionales, sobre todo en carpintería e tamén en forestal. Ademais da formación, o alumnado para en práctica as súas aprendizaxes con actuacións concretas tanto en Moraña como en Valga. Están recollidos distintos puntos, non? Como poden ser mellorar unha zona que está un pouquiño deteriorada no entorno do muiño de vento, na praia fluvial, no camiño portugués, no camiño a Santiago, pois tamén se van facer algunhas actuacións. Bueno, hai distintas actuacións nos dous concellos que creo que van a ser, ademais da formación, que é a clave para esta xente, pois tamén esas obras que se van a facer nos distintos concellos tamén van a ser de interés para todos. Xunto con este obradoiro que comezou hoxe nestes dous concellos xa está en marcha dende hai pouco máis dun mes outra iniciativa laboral. Xa teñen en marcha estes dous concellos que xa levan anos colaborando, teñen en marcha pois tamén o obradoiro de xóvenes que fai como un mes que inauguramos tamén en Moraña e remataron pois este ano outro obradoiro dual. En total 3 obradoiros, preto de 60 personas que se están formando este ano nos dous concellos, cun presuposto pois cerca de 1 millón de euros, non? Nesta comarca desenvolverase tamén unha terceira iniciativa baixo formato dual que se vai desenvolver no Concello de Caldas. Vai se inaugurar na xornada de mañá.